Xa son 36 as placas que salpican a beira rúa diante da Audiencia Provincial de Pontevedra. En cada unha delas hai unhas letras e un número. As iniciais son o nome e apelidos das vítimas que a violencia machista vai deixando na provincia dende o 2003. As cifras, a idade que tiñan cando foron asasinadas. E, desde logo, a loita continúa. As mulleres teñen que saber que non están soas, que teñen a gran parte da sociedade apoiando as súas reivindicacións, porque hai que dedicar máis diñeiro non a proteger as mulleres que queiran independizarse ou que queiran abandonar esta situación de posible asesinato por parte do machismo imperante. Co gallo do 25 de novembro, o Concello de Pontevedra instalou 4 círculos máis, un por cada vítima de 2025. Desde el Partido Popular estamos, como no, unidos y todos tenemos que luchar contra esta lacra social y lacra social y en este caso, como bien dijo el alcalde, todos los grupos políticos apoyamos hoy este día. Estas novas placas recordan a MCP de 49 anos, a veciña de Moraña que apareceu calcinada nun vehículo en Campo Lameiro xunto a súa exparella, RRG de 78 anos de Cerde do Cotobade e Guede de 61 anos, a Vila García asasinada presuntamente a mans do seu fillo e a traballadora do SAF asasinada por un usuario do servizo TDYG de 48 anos. O que hai que facer son políticas destinadas a erradicar a violencia machista e iso son acordos políticos e legislación e son cartos que temos que poñer enriba da mesa todas as administracións. Non é violencia intrafamiliar, non é violencia doméstica, non é violencia de ningún outro tipo que non sexa violencia machista. Son mulleres asesinadas polo feito de ser mulleres a mans de homes e non existe unha realidade na que as mulleres asesinen aos homes polo feito de ser homes. Por tanto, tamén hai que falar claro, hai que deixar as cousas claras e temos que ter claras todo o ano e non só este día. Nesta instalación artística hai 34 placas negras que recordan as mulleres asasinadas e 2 de cor branca en memoria das menores pontevedresas que foron vítimas da violencia vicaria.